Fin de semana de intensa actividade deportiva nas piscinas do Centro Galego de Tecnificación, coa celebración do Campeonato Galego Cadete Mixto de Waterpolo. Unha cita onde xogarán os mellores equipos da nosa comunidade, entre os que se atopa o Pontevedra, o Santiago, o Coruña e o Marina de Ferrol. O equipo pontevedrés xogará a semifinal ás 11:30 da mañá contra o Santiago. Nuestro equipo cadete cuenta solo con 4 cadetes, el resto son infantiles, pero muchos de ellos fueron este año con la selección gallega que hicieron la clasificación histórica de quedar cuartos. Entonces vamos a intentar que esto sirva también para el equipo, para que haga una buena clasificación con el equipo cadete, aunque sean mayores. A final terá lugar ás 6 da tarde e os gañadores irán directos ao Campeonato Nacional. Dende o equipo pontevedrés fixeron esta mañá un balance máis que positivo desta tempada onde o punto débil continúa sendo os equipos absolutos. Casi como resumen da temporada, pois tamén decir que realmente estamos moi satisfeitos dos resultados obtidos. Nas categorías base prácticamente gañamos o 100% das competicións, desde benxamíns, alevins, infantís, cadetes, masculino e femenino, juveniles. Creo que solo a Liga Benxamín, a Liga e a Copa de Inverno Cadete non gañamos, o resto ganámolos todos. E quizáis, un poquinho o punto débil da temporada son os equipos absolutos. As piscinas de Campo Longo acollerán a vindeira semana do 26 ao 30 a promoción do waterpolo para nenos de entre 8 a 12 anos para que teñan a oportunidade de practicar e iniciarse neste deporte.